Onde vai todo o mundo? É que na tele botan unha novela tan bonita, don Horacio. Este é o repetidor, non? E vai ti saber como acabou o capítulo doxe. E que o seguinte que vai facer? Meter no cárcere a todos os que non comungan? Eso non a pensaba, mira. Ai, mamá. Que fixe meu? Este travesti con saias podería esperar calquera cousa. Pero que ten Machesco controlar a vida dos demais. Toma. Por que pensas que marchei? Teña cuidado, home, que hai moito zoupón por aí adiante. Pero vostede toleu. Non. Estou te chamando ladrón, prevaricador, estafador e tunante. Estafador eu, non lle parto a cara, porque é un gallo. A ver, que vos vexe un pouquiño xidadas, ¿eh? Como? Un criminal, iso é o que vos teñen. Iso dilo ti que és de moral distraída. E por riba fascista. Cargo nos corvos e nanai que os parí. O desta vila non ten nome. Concha, que non se almorza nesta casa ou...? Para comer, primeiro terás que gañalo, digo eu. Que fixen eu agora? Parecerache bonito, erguerse a estas horas. Mira, Monchiña, teño fame, ponme almorzando, fai favor. Fai no ti, que eu non son a tua escrava. Monchiña, o almorzo é un dos meus dereitos inalienables como cabeza de familia. Os mitins vai nos dar o taxi, que ali tes máis público. Ese foi un golpe baixo, Ese foi un golpe moi baixo. E non o esperaba de ti. Onde con estas chaves que non te deixeinas aquí? Toma, levo toda a mañá traballando nel para deixarche un coche decente. Así que non me quentes, Delmiro, non me quentes. Que? Que fixeches que? Moncha! Cago en todo! Moncha! Moncha! Estás montando un espectáculo, Delmiro. Pero que pensas, que eu son a Barbie taxista ou que? Se o meu home ten que coller o taxi, farao como Deus manda. Ou non tirar todo no primeiro colector de lixo que atope. Non te atrevas, Non te atrevas ou... Xa sabes con quen dormes. Prefiro dormir co can que levar todo isto. Non vou seguir discutindo contigo na rúa, oiches? O taxi queda como está. E agora marcho para dentro que teño que facer a comida. Moncha! Moncha! Non me deixen con palabra na boca! Como atope un santo aquí dentro, ¡armoa! ¡Armoa! Gañará o pan coa suor da túa fronte. Con estas palabras quedamos condenados a unha vida de traballo. Non contaron os do Xénese co traballo extra dos que tivesen que aturar a Don Quisanto. Senón, seguro que buscaban un castigo máis benévolo para o pecado orixinal. E agora salpicamos cun pouquiño de auga para modelar mellor. Así, vedes? Por favor, Elxiña. Precisas axuda? Creo que xa vou collendo. E por que non probas a facelo cun pouquiño máis de suavidade? Mira para min, ti mira. O barro hai que acariñalo, sentilo entre os dedos, para que suba. Arriba, arriba,
Moi ben, que suba. Ai, mamá, cacho muller. Moi ben, así, que suba, arriba. Moi ben, así, Elsiña, arriba. Arriba, arriba, así. Bos días, don Crisanto. Pero, Maite, que é todo isto? Pois o curso de olería. Mire que pezas de barro máis bonitas. Esta a mí, pero estas dúas. Terás frío con esa roupa? Eu? Non. Pois eu penso que deberías poñer algo por riba. Non, xa lle digo que non teño frío, don Crisanto. Que sei que tes. Que che digo que tes frío. Isto xa máis que unha clase parece un antro de perdición. Xa lle deixamos a Delmiro que había que pintar o teito. Elsiña, agora non. Mire, don Crisanto, aquí o único que estamos facendo son as actividades do Concello, Polos seus froitos os coñeceredes. Mateo 7:20. Pois iso é un pouco de barro. A ver vostede que está pensando. O espírito está pronto, pero a carne é débil. Oh. Non vou permitir condutas licenciosas no meu concello. Pero... Oístes? Veña, fora, todo o mundo fora daqui. Fora, todo o mundo fora. Veña, fora, todo o mundo fora. Fora, quero volver fora. Quero volver fora dunha vez. Veña, fora, acabouse, veña. E ti que, pasmón? Eu non vi nada, Xuro yo. Non vi nada, nada máis que estaba mirando logo. Non ría vista perdón. Tixuras. Sonaron falso un pecado. Gordos. Ai, pola orella non, Ai, pasa, pola orella. Ai, non va. Quiero vacía, anda. Ai, pasa. Que claro, así non se pode e non se pode. Ai. Xesús botou os comerciantes do templo porque quería que estivesen ali para adorar a Deus, en vez de deshonralo cos seus enganos. Tamén habería comerciantes honrados, digo eu. Os comerciantes estaban ali para gañar cartos, en vez de para servir o noso Señor. E non irá polas túas obleas, as que lle vendes para comuñón. O que Xesús quería era que respetasen a casa do seu pai e que non a utilizasen para enriquecerse eles. Pero este que quere que lle regale. Toma nota. Xesús dixo: a miña casa será coñecida como casa de oración, e vos estadela convertendo en cova de ladróns. Ala vai. Don Horacio, perdoe, don Horacio, pero como representante do sector servizos teño que opoñerme. Perdón? Que a min pareceme moi ben que Xesús lle chamase ladróns aos comerciantes, aos que o merecían, pero tamén habería comerciantes que gañaban a vida honradamente ou non? Lidia, desculpe, pero está interrompendo a misa. Ademais, se os comerciantes tiñan que pagar impostos, pagar a fariña, o tempo que lle levaba a facelas, alá lle iban as ganancias. Lidia, se lle parece, despois falamos con calma este tema. Agora, pídolle por favor que se... Gracias. Muller, o mellor o que quere que lles rebaixes. Co que sube butano, fixa, alá me van. A ver, Xesús fixo un látego con 7 cordas e botou os comerciantes fora do templo. Estáme ameazando. Don Crisanto fixo o mesmo no local social. Botóunos a todos, igualiño que Xesu. Díxolles entón os xudeos: destruíde este templo, en 3 días levantareino. Puri, teño que falar contigo despois da misa. Que non mo podes dicir agora. De que estades falando? Non é cousa túa atende a misa. Ademais, subiron máis barreduras, subiron máis ao concello. Mantes isto, filla, non hai maneira. Home, por favor. Acabamos de escoitar unha lectura sobre o respeto na igrexa. Pídolles, por favor, que falen das súas cousas cando remate a misa. Últimamente os curas de Loredo teñen un genio. É de estar con don Crisanto. Sí. Pegaronse as Silencio na misa, por favor. Pois como se che peguen a tías de Delmiro. Oye, son ganas... Silencio na misa, por favor. Aquí tes, niña, o teu uniforme. Don Crisanto, eu nunca levei uniforme. Porque antes o concello estaba nas mans do libertino. Pero agora mando eu. E acabouse de andar por aí, ensinando todo. Isto é grande demais. Se dou as clases de tai chi e aeróbic, pois claro, a xente o que quere é verme os movementos. Calquera que te oia diría que o teu é vicio. E falando de clases, que é o que se está impartindo agora?
Pois temos curso de olería, de xardinería, de informática, de perfeccionamento de galego e queremos facer un de danza do ventre. Pois nada de aeróbic ni de danza do ventre. Non son propios dun concello católico como Santo Antonio de Louredo. Pero que os cursos non son só competencia do concello, don Crisanto. E de quen son logo? Pois da xunta, e claro, non se pode andar cambiando así. Ala, a discreción. Discreción e decencia. Iso é o que quero para os cursos. E vou vixar para que se cumpra. Agora en diante supervisarei eu personalmente as actividades. Quero que se fagan dunha forma pública. Este concello vai vivir unha reforma moral de arriba abaixo. Darei unha volta completa. Logo vai quedar no mesmo sitio, alcalde. Urbano, pásame a boina, fai o favor. Señor alcalde, que usa policía non pode mallar ner comigo diante. A ver se así aprende de lo que é o respeto. Toma. É unha nova ordenanza municipal. Fotocopia e repártea por todas as tendas do concello. Ocúpate de que a vexa todo o mundo. Home, isto non é estritamente legal segundo o ordenamento vixente. Tampouco é un traballo propiamente da miña área. Cal é a túa área exactamente? A seguridade cidadá e o tráfico. Así que o tráfico, Moi ben, moi ben. Pois desde hoxe vasme apuntar todos os coches que pasen pola rúa da igrexa. Modelo, marca e cor. Isto era a túa competencia, non? Técnicamente sí. Pois desde a mañá á noite. E ata nova orde. As fotocopias xa lle fago eu, Aurelio. Apúntate. Sindo, un subastado aquí na barra, Hoy ainda se votaba, pero... Sindiño, que temos que facer, home? Lidia, deixa que o teu marido fale por él, non? Se Lidia di que hai moito que facer. Vale, pois ponme algo, anda. Decimos que despois, ala. Josito, a ver. ¿Dónde va? Senta, botamos unha partidiña, non? Non podo, teño que repartir isto ao alcalde, senón despois corre má boinazo. Pero iso é o que aprendiches en 12 anos de goberno laico, A baixar a orella diante dos curas. Que o orella na baixo, É el que me tira por ela que mete medo. A cona, Josito, ten un pouco de dignidade. Contrólate, Delmiro, que segundo isto podo te denunciar. Pode. Ala, veña, marcho que tengo que acabar de repartir isto. Veña, xurar en público 20 euros. Levar roupa indecente 50. Facer apoloxía do comunismo 100 euros. Este vai por ti, Delmiro. Non, así son os católicos. Chegan ao poder e zaca, ala, a recadar. E logo ainda queren que poñan unha cruz na declaración da renda. Me cago nos corpos! Para o carro que xa levas 40 euros. Vas ter que facer moitas carreiras co taxi. Ai, que saberás ti de taxi, sindiño. Pero 5 viaxes non chas quita ninguén. Este home está me tirando abaixo todo o meu traballo. Os logros na defensa da conquista social. Louredo! Santo Antonio de... Dame igual o carallo! Pero sempre foi unha vila laica. Non, Delmiro, sempre non. Es que empezaches a mandar ti. Sí. Non vedes a persecución a que me ten sometido. Ti deliras, Delmiro. Lidia, faime traballar no taxi día e noite, ainda que non haxa cliente. Estáche ben por andalo amolando. Cando lo botaron de cura, eu non o ameacei con sacarlle a licenza. A que non? Ti deliras, Delmiro. Deliras de todiño. Vale. Dime, Monchiña, dime. ¿Qué? ¿Cómo? Moncha, ti caíches na marmita do avecren ou qué? Pois non. Que non me dá gana. Bueno, mira, Moncha, falamos cando eu chego a casa, vale? Ti tranquila, Puri, que Delmiro hache dar todas as explicacións que precises. Pero como queres que te diga? Eu non podo darlle clases de conducir. Pero por qué? Te lo carné, non? Mira, se non sabe, deixámolo. Tranquila, Puri, que Delmiro dache as clases. Eu teño cara de profesor de outra escola. Pero non ves que Puri xa ten o carné. O único que precisa son unhas clases de repaso. Que non llas podo dar co taxi. Mira, métete no coche, non me quente la cabeza. Acona, como nos paren os de tráfico, xa verás. Eu vou con vos para controlar,
estar pasando a mí. Hai que ver o curiosiño que lle te o coche. Gústache. Moito. Eu tiña unha colcha igualiña na cama de Rodolfo. Me faltaba, levo a colcha dun gay no taxi. Dixetes algo del Miro? Nada, Moncha, nada. Pois alá, imos alá. Cara onde? Tranquilidade, miñas vacas. Primeiro hai que familiarizarse co vehículo. En que levases toda a vida co taxi. Aquí quen das clases? Polo de agora ninguén. Vale, mira, Puri, este é o cambio de marchas. Serve, como o seu nome indica, para cambiar as marchas. Este é o freo de man. Serve... Como o seu nome indica, para frear coa man. Ti precisas ou non precisas clases? El Miro, que estou aquí, Ben se nota. Eses son os pedais. Xa tirás a facendo a eles. Os limpas... Claxon. Parasol. Xa sabía eu que tiña que haber algún por aquí. Por isto sí que non paso, Polo San Cristobo non paso. Toma. Que mal che fai? É unha cuestión de principios. Pois os principios non che fan a comida. Pois vou comer a delicia. No, pois así rebentes con aceite refrito. Mira, pónteme fora do coche. Ti e vai lo salto. E xa falaremos ti máis eu. Vai pola sombra, Monchiña. Que arranca dunha vez, non? Pero para. E que queres matarnos ou... Que esta marcha atrás está moi cerca da outra. Anda, sai de aí. Conduce o primeiro, a ver se aprendes algo. Baixa. Amoriño. Moi ben. Ollemos. E baixa. Que flexibilidade, Maite. E que xeitiño lle das de baixarse. Non sabía que che gustase tanto Tai Chi, miñato. E a que non lle ia gustar? Co ben que te explicas. Podías apuntarte ás clases. É que eu son máis de... aprender mirando. Xa. Outra vez. Agora vos, outra vez. O amor contra Sodoma é grande. É o seu pecado grave. E ti que faz en bata? Pois, como as clases son de Tai Chi. As clases. Marcho, acabouse a festa. Sento chegar tarde, é que lles timo que ir botar de comer ás ovellas. Xa rematou a clase. Tranquila, total non perdiches nada. Ai, que ben. Que era logo clase de repaso. Si, esa de repaso. Pero xa que estás, se queres, facemos respiracións. A min mal non me ven. Case veño sen alento, Veña, empezamos. Soltamos. O que oi, don Horacio? Don Crisanto ten a todo o mundo revolto. Non me diga. E non se fala de outra cousa. A Maite disfrazouna de carniceiro. Como di? Sí, de carniceiro. Cunha bata branca, que é 3 veces ela. Diz que é o novo uniforme das clases. E mal tampouco lle ven, Pois, tampouco me parece tan mala idea. Vou ter que mercar un tamén a vostede. A min? A min non se lle ocorre, que eu xa levo o meu uniforme posto todos os días. Amelia, muller, non se mano, se que era broma. E que máis fixo don Crisanto? Pois puxo a Urbano a contar todos os coches que pasan por diante da igrexa. E para o que queres saber? Eu que sei. O que sei é que Urbano está ali todos os días contando. E sabe que sacou unha nova ordenanza. A partir de agora vanse poñer multas a todos aqueles que xuren en público. Pero se Urbano está contando os coches, que vai poñer as multas? As multas ponas o Concello. Pero parece ser que denunciar pode denunciar calquera. Que lle parece? Vexo que está ao tanto de todo. Bueno, ten que confesar por lercha. A min? Eu só lle digo para informalo.
Pero se don Crisanto quere volver aos tempos de antes, a min dame igual, Pero despois non diga que non yo avisei. Non se preocupe. Hoxe falarei con el. Bueno, pola noite, a ver que di. Pois por min, faga o que lle pete. Dispensando. E sabe por que non veu cedo esta noite? Eu saber non sei nada. Eu non me meto na vida da xente, sabe? Baixo, cochino. Ai. Se che dixen que non puxese o asento de bolas, pero ti... Eu fixeno por ti, Delmiriño. Pois por mí podías deixalo o coche tranquilo, que a min... Ben me valía como estaba. Veña, xa está, Agora, que non te collo frío. E ti que? Vas mellor? A cabeza como un bombo, Monchiña. E non a vas ter. Non sei como se lle ocorre a don Crisanto mandarte con ese bando por toda a vila. Mellor eso que me mande contar os enchufes todos do concello. O bando ese está moi ben feito, Xa facía falta alguén con man dura. Aló. A xente protestou de carallo, Mira, pecho os ollos. Me parece que indo aos ollos. Ordenanza do carallo. Crisanto dictador. Estáche ben por colaboracionista. Meu pobre, non ten malicia ninguna. Veña, vou vos facer a cea, Todo o mundo protestando e berrando comigo. Agora non tens quen te defenda como antes, non? Ramiro, ti non podes facer nada. Que queres que faga, home? Era o xefe da oposición, non? Já podías facer algo para botarnos un cabo. Agora acordades vos de min, non? Ramiro, por favor, os traballadores xa non aturamos máis. Pero que eu teño as mans atadas, Josito, teño as mans atadas, O pobo soberano falou. E cando o pobo elixe nunhas eleccións democráticas que un corvo vai ser o seu dirixente, ese é o dirixente que vai ter, porque ese é o dirixente que merece. O voto en democracia é sagrado. Xa, pero é que eu non lle votei, que non cheguei a tempo, xa non te acordas. Chegaras, Josito, chegaras, non mo recordes, Non hai nada máis importante que o privilexio de escoller unha opción política. A rediola, Delmiro, que ben falas. Tamén entraron ganas de aplaudir che todo. Ai, o carallo, non me faga la pelota. Delmiro, se cadra se meteses un pouco máis de presión. Sí, podería facelo, pero é que non me quero entrometer, Josito. Pero que nós non podemos seguir así, home. O río da democracia ten que seguir o seu curso. Pois era unha oportunidade bárbara para derrocar o cura e recuperar a alcaldía. E non penses, Josito. E non penses. Ai. Compañeiros, eu estou aquí para defender os vosos dereitos, para que as vosas necesidades sexan atendidas. O reino do terror dos fundamentalistas católicos debe desaparecer. Non permitiremos máis vexacións do alcalde contra os funcionarios de Lourenço. Home, a verdade é que don Crisanto ten mal carácter, pero tanto como vexacións... Algún boinazo de cando en vez. Os católicos queren nos levar cara a unha nova idade media. Home, a verdade é que daquela o nivel de delincuencia era moitísimo máis baixo. E os gardas do rei ían en mallas. Sí, Delmiro, pero é que... somos poucos para facer tanta presión, E Marga, por que non veu? Colleu unha baixa. Por estrés. Ai, pobrín. Non me extraña nada. Pois iso non o podemos consentir, camaradas. Temos que defender a compañeira caída. Sí. Vale. E por iso eu vos convoco a unha folga. Folga, eso. Sí. ¡Folga! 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 Non sei compañero así, que é un velliño. Josito, vaste botar atrás. Atrás, don Delmiro, pero eu creo que sería máis útil que vos apoyase desde dentro. Pero te queres? Un esquirol! Un esquirol na miña propia familia. Folga! Folga! Pero que
Que barullo é ese? Olga! Calado, que estamos despacho ainda non vai escoitar. Josito, és un traidor, pero nós non imos abandonar a loita, Como se nota que tiro un chanda na orella, Olga! A que ven tanto ruido? Seguro que cousa túa, Satanás. Vai a bailar o cancán por aí. Estamos ensaiando para o coro, home, mira. A ver, veña, todos juntos. Veña. Juntos como hermanos, miembros de una iglesia, vamos caminando. ¡Camaradas! É o momento de exixirlle as reivindicacións. Sí, eu vou buscar a bata que non sei onde a deixei. Aquí ten, don Crisanto, a lista dos coches de onde apuntei tamén as matrículas. Eu casi vou fazer máis fotocopias do bando que as acabei ante todas. Moi ben, seguide co que estabades, pero en silencio. E ti, vai baixar a bandeira ou deixo te sen licenza. Inquisidor, Barrabás, Dervixe, Tranviario. Vai a rañala por aí adiante. Pero que veu todo isto? A ver, e a folga? Home, Delmiro, don Crisanto é un home moi maior. Os desgustos a estas cidades son terribles. E ademais el xa non vai cambiar. É a ría que mete medo. Que non o podo creer. Non o podo creer. A masa proletaria acobardada por un cura. Delmirinho, pasa, que masa, que nós nada máis que somos tres. A culpa é miña por pensar que vos ia de rebelar contra a autoridade. Merda! ¡Funcionarios! Home, non. Que me der. Son como ovellas. Non teñen vontade, nin opinións, nin nada. O meu xenro, ese sí que é un lambón de moito caracho. Tratando de axudalos, eles mortos de medo co cura. Xa podía marchar da casa. Facíalle un favor a miña filla e de paso a humanidade. Con que lles chegue o soldo a fin de mes, xa están todos contentos. En fin, parecía unha mosquiña morta e seiume un pelello de moito namo. Xa non queda ninguén que loite polos seus principios ou que arrisque polo que cree. Ainda por riba con fillo de meses. A ver quen é o paspón que quere casar con ela. Urbano, frea! Por pouco, Yo, la próxima vez tocas de perna a tua nai, porco! Non é nada persoal, cousas do cargo. O que faltaba. Págala ti, Ponme un pouco queixo fresco. Non che teño, Elsa, don Crisanto levou o último. Pois logo dame un anaquiño do curado. Moi ben. Desde que está de alcalde, don Crisanto parece moito máis novo, non credes? Parece. Ata xa lle ve con máis enerxía. E non está facendo nada mal. Ainda que o anterior tamén era bo, Sería. Pero o que tapou a Maite foi don Crisanto. Hoxe tiven que dar de chico a bata posta. Pero non a poñaso cando estaba liante. Sí, pero é que a última vez apareceu no medio da clase E montouse unha boa. Ai, non aturo máis, Siria. Estou estresada. A culpa é vosa, Delmiro ofreceuse a axudarvos e non quixeste. Pero que ti non viches como se enfadou don Crisanto, que metía medo. Que é igual, non podedes deixarvos asoballar. Delmiro ten razón, anda que sexa por unha vez. Non me digas iso, anda. Agora preciso máis que nunca o teu apoio. É que fostes moi cobardes, Maite. Xo sei, pero agora teño moitas cousas en Ribeiro. Pero é polo de don Crisanto ou pasa algo máis? Non, máis nada. Quen fose cemento para aguantar de tanto monumento. E iso pensáchelo ti só? Se che gustou, teño menos repertorio. Non, por mí non te molestes. A mí non me importa, últimamente estou deprimida. Pero por que, muller? Por que te fan levar mandilón como os cativos? Moi ben, ti sempre tan sensible. Deixao, se ten razón. Ao principio eu non te vía, pero agora gústame como che cae. Faite máis interesante. Ti crees? Sí, con todos esos botóns ata arriba para imaginar o que hai debaixo. Ten cuidadiño, miñato, que ainda te han multar. Está calado, Xindiño, que para vixiar xa está o garda. E ti, Sonny Crockett, contrólate. Que xa non é que te multen, é que te denuncio eu. Ai, que te vas cortar. E tamén te podes cortar, ti? Por iso vai ser mellor que tomes un zume.
Pero que eu quería unha laranxa, non quería un zume. Aquí xa non se pode nin abrir a boca, sindeño. Canta razón tes, miñato. Xa non pode un nin queixarse a gusto. Contáronme certas cousas do que estaba facendo na vila, quería falar delas. E aínda acabo de empezar. Queda moito que facer en Santo Antonio de Louredo. E que vai facer? Poñer candeas nas rúas? A ver, don Crisanto, por favor. A ver, Santiago, ti non entendes o que é unha conversa privada. Eu se quere marcho, pero a min págame como se viñese. Ti o teu, veña, a limpar a igrexa. Vou. E a ti que che contaron? Pois, algunhas das cousas que está facendo no Concello. Quero que saiba que non as... Vamos, que non as aprobo. Que sorpresa, vindo do cura Moteiro. Non me parece nada ben o abuso de autoridade sobre ninguna persoa. Podes saber quen te contou? Don Crisanto, o importante non é que mo contou. O importante é que vostede está actuando mal, ou cando menos dun xeito cuestionable. E creo que é preciso que reflexione sobre o seu comportamento. Ti non mo queres dicir porque se cadra cho contaron en segredo de confesión. E por lo tanto tivo que ser un católico. Santi, puxa a ver. Por favor, Santi. É un marcho que non me vai caer unha do revés. Pero que lle acabo de decir? Estas non son formas de tratar a xente, pero é que non o entende. Va. Na pote non morreu ninguén. E a orde e a boa educación nunca están de máis. Como vostede siga así, a xente vaise cansar de aturalo. Mira, esta vila estivo gobernada durante moito tempo polo demo. E ten a moral relaxada demais. E espera que acabe coas reformas. Non escoitou nada do que lle dixen. E logo non me podes dicir quen foi o que che dixo. Prométoche que non haberá represalias. É vostede imposible. Vou dar unha volta, pero pídolle que reflexione sobre a súa actitude, por favor. Dime quen foi, digo. Hola. Isto é increíble. Estás moito mellor. Aparquei a cadeira de rodas. Espero que por moito tempo. E ti por aquí? Eu? Mira, non me fales. Se ainda dar unha volta. Don Crisanto toléame. Non sei en que hora se lle ocorreu meterse en política. Deixachelos en traballo e aburríase, normal. Ten a todo o mundo descontento. Urbano contando coches. Contando coches? Contando coches todo o día. Maite escapándolle para que non lle poña bata. Se ao final vai facer boa del miro. O peor é que non vexo a maneira de convencer. Non escoita a ninguén. E a mí moito menos. Resultame chocante ver a un cura mediando en asuntos do Concello. Pois é algo habitual en Louredo. Ti xa deberías saberlo. Sí, pero é curioso, porque gritando don Crisanto o resto dos implicados non son clientes teus. Xa, pero Ernesto, eu creo que a miña primeira obriga é colaborar no bo entendemento das persoas. De calquera xeito, crean ou non, Deus está en todas partes. Sabes que a Horacio gustalle pensar que hai unha solución para todas as cousas. Sabes, magua que non se saquen de solucionar esta. E que aquí pasoulle como a nos valses. Fui no cope cambiado. Ai, xa casa está, aguanta un pouco máis. Ai, telas máis do teu pai que en paz descanse. Se non estás quieta, vai chover máis. Mira, por que non chama a tua irmá, que veña ela a facer máis curas? Non foi cear co seu home. Sí, claro. Xusto hoxe que eu estou eivada, van cear fora. E cea de traballo non é, porque ese. Se precisas axuda, estamos nós. Para amargarme a vida. Non nos vas perdoar nunca, ok? A ti se te cura así. O dela xa non ten amaño. A ver, que non foi para tanto. E para de berrar, que vas a espertar o neno. Mira, do neno ni me fales que para matarte. Unha mágoa que non le vas un golpe máis grande. Sí, ti aproveita agora. Que en canto eu poida, eche dá la túa. Non, eu dicía porque así ainda lle sacabas uns cartos a Delmiro.
Veña, dame un golpe na cabeza, rápido. Pero que dis? Era unha broma, non? Ou me dades un golpe na cabeza ou boto vos fora da casa outra vez. Así que veña, e que pareza de verdade. Te pos así, veña. Dalle. Non, dalle ti. Veña, muller, aproveita. Para outras cousas sí que tiveches forza. Déixame a mí. Sí. No, que non, que santo. Non llevo decir que me dixo do concello. Ala, a dormir, que son horas. Adeus. Chegou aos meus oídos un rumor que penso compartir con vos. Sei que hai algúns funcionarios que non están contentos co novo alcalde. Dis que pensan que é moi duro e que se exceden as súas funcións. Tamén sei que foi algún de vos o que lle foi co conto a Horacio. Ben, podo descubrilo. Pero penso que é mellor para todos que confese el mesmo. E para que vexades que non é tan fero o león, prométovos que non vou tomar represalias o que confese. A ver, veña. Falades en medo. Moi ben, acabouse. Sodes uns insubordinados e uns lenetas. E vou vos excomungar por non cumprir o voto de obediencia. Don Crisanto, é que nos non fixemos voto de obediencia. É igual. Se non o fixestes, facédelo. Sí, pero é que somos funcionarios. Algúns. Só obedecemos a Constitución e máis o Estatuto. E o DOGA tamén. Tamén. A Biblia é a lei suprema. E aquí todo o mesmo. Igrexa e concello. O concello fai as ordenanzas. E a igrexa a folla parroquial. O concello coidase das escolas e a igrexa da catequese. O concello recada impostos e a igrexa esmolas. Josito, ti queres ir contar todas as lámpadas que hai no edificio, non? Debo máis que era por axudar, alcalde. Por axudar. E para que non haxa máis discrepancias, fixen o libro blanco do concello. É un borrador. Toma, paso a limpo. E facilítelle unha copia a cada funcionario. Carta branca, libro branco. Te vai te preparando. No, acordo os corpos de seguridade e o azul institucional de toda a vida. Non poden obrigarme a cambiarlo. Pois xa non obrigan. Eu negome a dar as clases coa bata posta. Vos faré de lo que eu vos diga e punto. Non vou permitir insubordinacións. Veña, fora. Fora daqui. Fora. Almiro, por favor, bótanos unha man, ao que che custa? Xa vos dixen que non. A folga non é un xogo. Un non entra e sae cando lle peta. Pero esta vez imos en serio. Don Crisanto toleu de todo. Pero vos viste lo que pon aquí. Os funcionarios reuniránse cada mañá para as oracións matutinas. Almiro, non te ocecas, por favor. Non te ocecas. Ti cando te ocecas, te ocecaste. A culpa é vosa. Se tedes problemas coa patronal, amañádeo con ela. Ui. O traballo diario será amenizado mediante a emisión polo fío musical de cantos gregorianos do Mosteiro de Poio. Tenin chío, Josito. E ala, veña, arreando, aire. Vale. Grazas, igualmente. Non te molestamos máis. Marcharon.
Xa está, xa está. E logo, o que pasa non sei. Hola. Hola. Que tal che foi no médico? Ben. Hola, Ernesto. Pasa. Din que respondo moi ben a rehabilitación. Iso é unha moi boa noticia. Sí, a ver se por fin deixo as muletas. Pero tranquilo, tes que ir a mudiño. É a enfermera máis teimuda que me puido tocar. Seguro. Cando tive a gripe non me deixaba nin abrir a boca. Moi bonito, Para poñerme a parir, sí que vos xuntades. Grazas. Queres un café? Sí, por favor. Colite. Esta alcaldía é unha tiranía. Don Crisanto non é nin... Pódese saber que está pasando aquí. Declarámonos en folga. Que esta alcaldía é unha tiranía. Veña, deixade iso dunha vez. Queremos volver á normalidade, don Crisanto. Con clases de tai chi e sen libro branco. Como que sen Don Crisanto, con todos os respetos, as normas impostas por vostedes son inconstitucionais. Eu non podo dar as clases coa bata posta. Xa vexo, xa. E ti, Josito, non dis nada. E aínda non tes a túa praza, non si? A praza é miña, como a quen di. Nada máis que queda que me recoñezan oficialmente. Logo non é tan túa, non? Don Crisanto, que eu vim porque me mandaron, se non xe non viña. E podese saber quen te mandou? Delmiro, foi Delmiro. Delmiro, xa. Foi o que nos mandou ir á folga. Pero, como vostede sempre di que a familia ten que estar unida, pois... Josito, xa che vale, xa che vai. Aquí estou moi estresado do noso señor. Non pasa nada, Josito, non pasa nada. Tedes razón, estades no vosso dereito. E eu tratarei de solucionar da mellor maneira este conflito. Sería de folga. Pois para querer folga hai que saber facela. Agora tedes folga e peche. Don Crisanto, abre a porta, estamos a ver. Don Crisanto, deixenos sair. Ai, mamá, que pechou. Don Crisanto. Por Loreta, que es un Loreta. Que facemos? Don Crisanto. Tamén pechou a outra. Don Crisanto. A culpa é tua, por esquirosos. Don Crisanto, estuve a la bestia. Deixenos sair. A que non sabe de la última do alcalde? Para estar fora do concello moito sabes do que pasa dentro, Delmiro. E logo que lle pasou o cura? Os funcionarios puxéronselle en folga. Non aturan máis o corvo. Maite tamén está en folga. Xa imagino en plan pasionario arrebatada toda ela. A patronal ten que negociar cos traballadores, pero claro, con ese ditador nunca se sabe. Pois terán que buscar alguén que lles faga de mediador. Podías ir ti, Sindo, total, aquí no bar. Está calado, Sony Croque. Para que? Para que se meta no medio e acabe levando unha pedrada. Quita aquí. Hecho que ten a loita social, Lidia. Ai, Deus bendito, Puri, que che pasou? Deberon ser os folguistas que empezaron xa cas pedradas. Que pedradas, nin que pedradas. Foi un accidente co coche, muller. Non sabía que conducises. Estaba Delmiro dándome unhas clases. Pois debeu ser un bo golpe, Ten a cara que mete medo. Eu non entendo como che saiu iso co accidente. É que nin sequera deches coa cabeza. Iso dilo ti. A mellor levaches outro golpe e non te deches conta. Pero que diso? A me ti biches como ten a cara. Xa, Lidia, xa. Pero que esas cousas pasan, Lidia. Tranquilo, Delmiro. Que non te vou demandar. Somos veciños, non? De toda a vida. Esto... Por que non seguimos coas clases, veciña? Imos logo. Con cuidado, Hasta logo. Hasta logo. Xa vou eu. A traballar. Todo collereo deste. Vou eu, Sindo. Pero, judío. Diga. Quen é? Diga. Quen é? Non sei, ois un balbordo. Maites ti. Non, Delmiro acaba de marchar con Puri. Como que está despechados no... Con permiso, cousas do concello. Maite, ti? Que? Non vai a folga, muller? Todo ben por aí, sí? Ti tranquila, que con Delmiro xa falo eu. Seguro que o topo antes que a vos. Pensedes que ides sair desta tan facilmente. Que foi, don Crisanto? Quedaron pechados no concello. Se quere pode abrir eu por un módico prezo. Ni se te ocorra que che fendo a testa. E vai ser o que cobres polo traballo. Fixo de balde non fago nada. Que forte está don Crisanto. Vai a xenio gasto, mándache unha Habana. Grazas, Puri. Outro calquera seguro que me demandaba. De grazas nada.
A partir de agora as clases son de balde. E aínda che é barato. Xa me parecía a min rara tanta xenerosidade. Os veciños teñen que axudarse, non? Pois cando queiras. Xa. Veña. Hala, bonitinha, vamos. Vamos. Arriba. Ay. Arriba. Vas libre, Puri. Lavo moita presa que hai del Miro. Elsa, non ves que me están dando unha clase? Baixa e espera. É que eu teño que levar a Rosario ao veterinario. Lava 3 días que non me come nadiña. Deixa estar, muller, deixa estar. Se teño que darche a clase gratis, por lo menos sacar algo pola carreira. Elsa. Como a tope con guitos no asento, pobre de ti. Mira. Pasa, Lidia. Viñas falar con don Horacio? Viña, sí. Hola, boas. Como está, Lidia? Verá, don Horacio, que don Crisanto pechou os traballadores no concello. E non é por nada, pero eles querenlle sair. Como? Sei que se puxeron en folga e el pechounos. Pero como que os pechou? Era visto. Grazas, Amelia, xa me ocupo. Veña, grazas. Canta xente ali metida? Pois que eu saiba, Maite, Josito e Urbano. Ai, pobre Moncha, debe estar ben preocupada, Claro, a niña se lle pasou pola cabeza abrir a porta. E se nos multa, está chavida como para ir pagando multas. Ademais, nós non temos chave do concello. Don Horacio, por que non fai vostede de mediador? A ver se así entra en razón. Sí, falarei con él, sí, este home. Xa se encarga vostede, entón? Sí, non se preocupe. Moitas grazas por vir. Nada, marcho que deixei asindo de miñato pechados no bar e de sindo fíome, pero de miñato ningún pelo. Ala, ata loguiño. Ata logo, Lidia. Que manía ten aquí a xente con pechada a todo o mundo. Do Crisanto temos que falar. Non pode ir por aí pechando a xente. As cousas non se amañan así. E ademais é moi perigoso. Imagine que algún deles lle pasa algo. Que farían entón? Do Crisanto. Do Crisanto. Tú non me baixei o segundo. Pero ti que fas aquí? Tranquilo. Escoite, non pode ter os traballadores pechados no concello. Outro abogado de pleitos pobres. Eses van quedar aí ata que aprendan a lección. Non pode facelo, ten que negociar con eles. O que non recolle comigo espalla a colleita. Eu non vou falar nada con eses anarquistas. Está collendo moi malas maneiras, as mesmas que tanto lle criticaba del Miro. Iso non é verdade. Sí que o é, sí. E vostede cada vez máis déspota e manipulador. Vai ter moito que contar cando confese. O feito está. Eu xa non me podo botar atrás. Mire, se non cree vostede, polo menos deixime a min, Pero veña conmigo, por favor. Está ben, como ti queiras. Fala con eles a ver que che din. Señor, xa sei que os teus designios son inescrutables, pero cando lle concediche a vocación ben pudeches pararte un pouquiño máis na parte de servicio próximo. Vou. Pasamos la agulla por aquí. Gracias, Maite. Aquí con estas mans. Ya está, listo. ¿Qué? ¿Cómo va esa folga? Abríronnos. Marchamos. Un momentillo, por favor. Estamos aquí para intentar chegar a un acordo. É que non podo creer que nos deixase aquí encerrados. Iso é o que entende vostede por caridade cristiá. A retención ilegal é un delito tipificado no Código Penal. Cala, moinante, que o xuidiares foi compañeiro meu do seminario. Xa estamos. Por lo menos podíase desculpar, non? Eu, Josito, estou convencido de que Don Crisanto
Don Crisanto sente moito o que pasou, non é? E diche eu que falaras por mí. Vamos tranquilizarnos, por favor, Imos falar. Falar significa comunicarse, con calma, non berrar. Eu penso que antes de negociar nada tiñamos que avisar a Delmiro. Cá? Ese menche vi que non o quero ver diante. O certo é que eu tampouco entendo moi ben para que precisamos aquí, Josito. Home, don Horacio, ele é o xefe da oposición, non? Algo terá que dicir. Rematemos con esta parvada canto antes, a ver se marchamos para casa. E como non o chame despois, pápame vivo. Canadás, besta. Vale. Vai tranquila, Ahí está, frena un poquito. Embraga, Cona, embraga, que senón non hai maneira. Eu xa fago que podo. Non entra, Non me falte. Solte o volante. Apurade, porque non chego a tempo ao veterinario. E Rosario vai morrer. Está a punto de darlle gas, Puri. Rosario se vai jodida. Veña, aí vas ben, aí estamos. Pero relaxa, muller, relaxa o corpo, ti. Aí, goza. Eso é. Que pasa? Dime, Josito, dime. Tens que vir canto antes. Fixen o que tiña que facer polo ben da moral. Hai unha reunión clandestina entre os traballadores e a patronal. É coa mediación da igrexa. Alcalde! Alcalde, estás aí? Párate, Puri. Párate xa! Para! Eu teño que marchar, pero non te preocupes, estás mellorando moito. Xa o podes levar ti soa. Delmiro, como vas a marchar? O freazo estivo moi ben, pero que moi ben, Ala. Pero Delmiro, volve aquí. Que ainda non me enseñaches como se cambia. Delmiro! Ai, que pariu. Hai que levar a Rosario ao veterinario. A pobre está mareada de ver. E canto máis rápido, mellor se pode ser, Puri. Mira, enseña aí de rañala a ti, Delmiro e a ovella, Entón estamos todos de acordo en que non se poden impoñer no Concello os procedementos da Igrexa Católica. Se cadra foiseme un pouco a man co libro branco, pero a intención era boa. Sí. E nós procuraremos ter un pouquiño máis de sensibilidade coas crenzas do noso alcalde. Moi ben, Maite. Alégrame ver que por fin chegou o entendemento. Daquela damos a folga por rematada. Sí, acabouse. Por parte dos traballadores a folga queda desconvocada. Xa podemos marchar para casa. Un momento. Eu non é que non me fíe da palabra do señor alcalde, pero gustaría meter os acordos por escrito. Dubidar dun home de igrexa é unha impertinencia. É que a vostede ás veces a memoria falla, Mucho falla. Se cadra non lles falta razón, é mellor asinalo todo. Así evitamos futuros malentendidos. Non lle parece? Non asinedes nada. Esmolas. Só vos ofrecen esmolas. A ver, Delmiro, agora que pasou? Como representante dos traballadores do Concello teño que opoñerme a este acordo. Pero representante de que home? Se non tan siquiera traballas aquí. Este acordo está feito sen contar co sindicato e polo tanto é ilegal. Vistes? Xa fixemos algo ilegal. Xa me dixeu que había que esperar por el, pero vos... Non penso permitir que se pisoteen os dereitos dos traballadores deste Concello. Cala, anarcosindicalista, que xa te vixas dentro do inferno polas túas blasfemias. Aquí o único que vai arder é a igrexa. Roso, patronal, ateo, bufón, medio home, Chucky. Como me chamaches? Chucky, o boneco diabólico. Ese quen é? Un dunha película. Bah. Ai, Deus bendito, Puri, que Rosario vai. Que bonita criada. Se esta non morre, fago churrasco. Boa, que vos pasou? Quedaste sen gasolina? Eu que sei. O 4 latas este, que non se move. Deixame probar. Ai, sí. Isto non vai, que lle fixeche? O que me mandou Delmiro. Pisa o embrague, mete a marcha. Pisa o embrague, mete a marcha. Se sabes facer iso. Eso foron 2 clases, Santi. Pois xa está, fogacho no coche. Tiñas que ser ti. Pero se non sabes conducir, para que te metes, amiño? Si, eu só parei a axudar, A que escarallou o taxi foi ela. Eu só fixo o que me mandou Delmiro. E ti como sabes que está afogado? Non será que non nos sabes arrincar?
Prova, ti xa que eres tan listo. E tanto máis. Pero, Santi! Parta de aí, ya parta para aí. Sácame, parta. Parta de aí, hombre. Parta de aí. Amigos, simpatizantes, camaradas, unha vez rematada a negociación coa patronal, eu quero vos facer partícipes dos logros conseguidos. Reducción da xornada laboral a 38 horas semanais. Ampliación a 7 días por asuntos propios. E outra máquina de café pro Concello. Iso sí, Maite, o da túa bata ainda está en proceso. Sí, pero é que don Crisanto co da bata xa cedera. E antes traballábamos menos horas. E os días de asuntos propios non eran 9. Parvadas. Esta é outra vitoria da clase obreira de Louredo. Tanto barullo, para 4 funcionarios que hai. O acordo de don Horacio era moito mellor, A verdade é que a cousa non che saiu moi alá, Delmiro. Non sei se estarás perdendo algo de man. Josito, vai rañala contra o toso. Mira, ponme unha caña. Estou abrallado co recuperado que estás en tan pouco tempo. Todo grazas a Iria. Foi ela que insistiu en que viñese a Louredo. E a que me obrigou a facer a rehabilitación. Ela pode ser moita e muda cando quere. Sí. Pero se non fose por ela, seguro que ainda estaba na cadeira de rodas. Tes moita sorte. Te la apreto nun momento como este. Sabes unha cousa? Quero volver con ela. Deixala foi o erro máis grande que cometí nunca. Foi infantil, insenuo. Pero agora creo que temos unha nova oportunidade. É posible. Iria merece ser moi feliz. Sei. Hola. De que estabades falando que quedastes tan calados? Músicas. Xa vexo, música e motos. Unha boa combinación. Sí que é, sí. Ben, nos a marchamos. Grazas por todo, gracias. Antes para quedarnos. Pasa. Hasta logo. Que segredos teredes vos dous? Cousas de homes, Iria. Sí, cousas de homes. Anda, pasa. A culpa é túa, Josito, por ser un lambecús dos corvos. Pero que fixen eu? Se te chamei para avisarte. Tarde. Xa non había nada que rañar. E todo por ser de sus miñas xoias. Xa está ben. Deixa en paz o meu irmán e contame que tal che foi coas clases de Puri. Puri? Non veño, Ringo, dunha vez. Está calado, non ves que non vai. Santi, saime de enriba, que rebento o crisma. Santi, saime de enriba. Quito esa manda aí. Santi, esa manda. Ningún cambio é sinxelo. A vida de don Crisanto e de Delmiro cambiara e con ela a dos habitantes de Louredo. Ninguén pode evitar os cambios. A única opción que nos deixan, o remate, é a de procurar facelos un pouco máis doados. Alcalde de Louredo asasina a un veciño e a un casi funcionario que pasaba por ali. 2 homes bicándose a pleno luz do día, en un parque. Onde se veu iso? Ti non mires, Mancho? En ver a xente aí, No, aí fregándose. Un verdadeiro escándalo. Fregándose na rúa. Que noxo, filla, que noxo. Estaban picándose, e con lingua. Ai, tanto lle ten, non ten con quen pecar. Oye, que saberás. Sei, Josito, sei. non lle pode prohibir a xente que sexan cariñosos. Ai non, isto é delito, e podo levarte detida. Me delito de todo non é. Pero podedesme dicir en que pensabades cando vos metestes na polleira? Sodes uns reaccionarios, e o veño un dictador. Tens que dimitir. Non, quero que dimita. Que non dimito. Cando hai algo que non lle gusta, zas, e ao lombo. Multa que te criou. ¡Mamá! O invertido. Isto tamén é delito. Tiveron que vir 2 parellas da Garda Civil. Non se dá vergonza. A igrexa son un fato de fascistas e de ladróns. Anarquía! Alei, aquí son eu, que son o alcalde. ¡Ah, carallo! A fame alimenta o espírito do proletariado. Tranquila, que diso non morre, muller. Acabáramos.
Entón que? Vas dimitir? Non, monseñor. Este é o tiro de graza que necesita o vello. Seguro.